muchas gracias a todos los grupos parlamentarios de oposición, Morena, Marea, a PSOE, por darnos la oportunidad de estar aquí y poder expresar pues toda la situación que vivimos a cotillo en nuestros centros, situaciones como veces que para nos son difíciles. Y quisiera hacer una pequeña reprobación, bueno, que no una gran reprobación, porque yo creo que en el Parlamento hay responsabilidad en no querer escuchar a quienes gestionamos día a día a nuestra sanidad, los pocos recursos que tenemos. Eso sería o que debería estar en estos momentos haciendo o PP, o que gobierna, y no censurando continuamente a nuestras intervenciones. Bueno, yo quiero empezar definiendo como propio Sergas define los puntos de atención continuada. Los puntos de atención continuada, define o Sergas, son un recurso del Servicio Público de Salud orientado para garantir una asistencia sanitaria permanente e ininterrumpida para poder atender en cualquier momento las demandas asistenciales que se pudieran producir. Os PAC, o también urgencias extrahospitalarias, tienen una alta capacidad resolutiva. O 91% de las consultas que se atenden resuélvense directamente. Los PACs realizamos los diagnósticos básicamente mediante a clínica. Por lo tanto, podemos decir que son servicios esenciales y que suponen un bajo coste para la propia administración. Nos puntos de atención continuada trabajamos unas 1.200 personas en equipos de médica, enfermeira, celadora o PSG, distribuidos en 90 centros en toda a xeografía galega. E o noso traballo, xa definido un poquinho o compañero Eduardo, non só consiste na atención á demanda que vai chegando ao noso propio centro, sino que asistimos en urxencias fora del, non só a domicilios, sino tamén a vía pública ou incluso a montes, a ríos ou donde se considere a catástrofes e nas que se require o noso servicio mediante a Central de Coordinación do 061. Facemos tamén continuidades de cuidado cando non traballa, fines de semana, sobre todo, pues, personas que teñen situacións terminais ou que requieren tratamentos. Ao mismo nos baixo estas siglas foi a presión que en un momento dado sufrimos directamente da dirección da área de Vigo en pleno pico de gripe porque o hospital estaba saturado e instándonos e recomendándonos que non derivásemos pacientes ao propio hospital. Esta recomendación que todos os profesionais considerábamos que era contraria ao criterio médico, non cando derivamos alguén a un centro hospitalario, é porque consideramos que precisa probas que nós non podemos aportar en ese tipo de centro. Pois a indignación do colectivo que xa viña de estar saturado e anoxado, pois concluiu na organización e na elaboración dunha tabla de reivindicacións coa que seguimos hasta agora sin resolución das mesmas. As nosas reivindicacións asistenciais e denuncias públicas aos medios durante este ano de andaina recolleron sempre a situación non só da sobrecarga dos PACs, sino a da propia atención primaria e como esta estaba repercutindo, está repercutindo sobre o noso propio traballo. Un aumento de carga derivado das ausencias non cubertas de especialistas en medicina de familia e comunitaria, as listas de agarda de atención primaria que teñense dado pues de casi dúas semanas, incluso en algún centro, listas de agarda de hasta un mes. E a falta de pediatras nas consultas de atención primaria. Eso todo produce unha sobrecarga sobre nos tremenda e nos limita a facer outro tipo de traballos. Tamén denunciamos a falta de cobertura sistemática dos PAC con dúas cartas abertas, as teño aquí, onde enumeramos
antes do 4 de agosto, os distintos descubertos, incluso coincidindo en zonas con aumento de población en período estival e en días de festas sinaladas donde había un aumento de población tamén en estes centros. Alertábamos a posibilidade de que estes centros quedasen desatendidos en caso de saídas que quedasen coa atención dun PSG ou celadora e a limitación que iso implicaba a hora de ter que atender un doente en situación de gravidade. Problema que tamén se pode dar de ter que asistir por parte dun único sanitario, que a veces tamén acontece, porque se teñen que realizar en situacións de gravidade unha cantidad de tarefas simultáneas que non son posibles con un único sanitario. Bueno, pues a única resposta que tivemos por parte do Sergas e por parte da Xerencia de Vigo que nos acusou de xenerar unha situación de alarma. Desgraciadamente, o día 4 de agosto, pues, o tempo de nos agazou. Cabía esperar que, despois de todo, o desenlace do que pasou o 4 de agosto, o Sergas tomar cartas no asunto para solventar as grandes dívidas que temos de recursos humanos. Mas, pues, apenas fai unhas escasas semanas tivemos que denunciar novamente e coincidindo incluso coa folga do SPAC novamente descubertos en non nosos centros. Os ERGAS incumple, como decía Eduardo, os nosos mínimos de 12%. Que os ERGAS, cando firmamos os mínimos, consideran textualmente totalmente imprescindíveis para manter a axeitada cobertura do servizo esencial de asistencia sanitaria os efectos de evitar que se produzan graves prexuizos á cidadanía. Isto significa que estamos deixando baixo estes servizos que les consideran esenciais e indispensáveis continuamente pues, por debaixo deses mínimos necesarios. Esta situación que describo non é unha situación aillada, ven marcada en toda a política de recortes de orzamento, do ERE encuberto que se está a producir na sanidade e nomeadamente na atención primaria que é a máis golpeada. Mais o que eu quixera destacar, se me permitides, o que ocorre no meu propio centro de traballo, porque, como ben decían, cando me presentaban, ten unhas peculiaridades e que ten unhas características moi similares ao PAC da Estrada, no sentido de que un PAC con gran población rural, traballo no PAC da Guarda, un PAC rural, que dá asistencia a unhas 20.000 personas, unha dispersión xeográfica importante, estamos a 45 minutos do hospital e só estamos un equipo de médica e de enfermeira, máis un PSG e congeladora. Reforzado os fines de semana cunha médica e, bueno, son como digo, unhas características moi comuns. O traballo deste tipo de centro supón que toda asistencia é asumida por un único equipo, as saídas cada hospital referente son moi frecuentes e o centro queda cando menos unha media de 2 horas sen persoal sanitario. Isto non é pouco frecuente, traio aquí, estas son todas as nosas saídas do ano 2018. Vale, estas son as veces que o noso centro queda sin asistencia durante un tempo importante, vale, para que teñan unha imaxe máis gráfica. En caso de tenda de tarde, entre semanas, sobrecargamos o persoal de primaria que ten que atender urxencias de outras localidades, máis as urxencias propias, máis a propia consulta. No caso de horario nocturno ou fin de semana, o problema vese obrigado a xestionar o personal non sanitario que queda no centro. Vou a darvos unha serie de exemplos que me axudaron a elaborar un compañero meu do centro para que vexades o que podemos sentir en este tipo de situacións. ¿No? É un problema estar un só equipo. Supón que hai que deixar os centros sen asistencia, moitas veces con persoas na sala de espera ou en medio de unha consulta, por ter que sair a unha urxencia ou a emerxencia. Un exemplo. Este verán, o único equipo co que contamos foi movilizado polo 061 xunto
con ambulancia y los técnicos para atender a una persona que se precipitó desde un lugar elevado, en medio del monte, e por la noche. Hubo que ir a Taolla en ambulancia, después había que andar por el medio del monte una hora porque el acceso con ambulancia no era posible. Finalmente, el rescate fixo se fue un 4x4 de un vecino. A asistencia llegó 5 horas, na que o centro quedó sin asistencia. É un problema que na fin de semana non contemos con equipos completos médicos e enfermeira. Un fin de semana, unha equipa de médico e enfermeira acudiu unha asistencia fora do centro movilizado polo 061. Quedou unha doutora soa e entrou unha persoa con unha doenza cardíaca aguda. Esta compañeira tivo que facer todo o traballo de diagnóstico e la soa e trasladar en ambulancia. As tarefas de soporte vital avanzado están ideadas para realizarlas en equipo. É un problema que o persoal non sanitario que é só no centro. O que se fai nestes casos é comunicar á central de coordinación do 061 de todas as solicitudes de asistencia que entran pola porta. Recentemente, nunha saída ao hospital, en horario noturno, chegou a un doente cunha presión no peito e sensación de afogamento. Por orde do médico á central do 061, o celador tivo que tomar as constantes, administrar a oxigenoterapia, ata que chegou a ambulancia máis próxima fora de zona, que está a 30 minutos. Se o doente fai unha vaqueirada, tengo alegriada. É o que me dice o celador cando chamo, informándole que estamos de retorno do servicio que fuimos. É un problema que teñamos máis dun aviso urxente ao mesmo tempo. Un día estábamos a atender o único equipo do PAC unha reacción anafilática cunha administración da adrenalina que requiere control médico e nese momento chegou unha doente con mareo e antecedentes cardíacos e ao mesmo tempo chamou o 061 para sair unha emerxencia co PAC cheo de xente nese intre. A doente mareada tivo que agardar unha ambulancia asistencial para o seu traslado mentre a persoa con reacción anafilática foi traslado polo equipo sanitario. A emerxencia activada, que ten como tempo de espera máximo desde que se realiza a activación de 15 minutos, tivo que esperar a nosa volta para poder ser atendida. É un problema que non contemos con suficiente transporte sanitario na zona. Non son poucas as ocasións que temos que acudir a disneas ou paradas cardiorrespiratorias en taxi, por non haber ambulancia na zona. Porén, das situacións que máis me impactaron polas consecuencias que poderían ter foi unha noite cun único equipo e unha persona moza que entrou con claros signos de ictus, activamos o código e estabilizamos a doente mentre íbamos collendo a vía e a ambulancia estaba preparada xa para levar a esta doente. Entrou outra doente inconsciente en brazos da súa familia. Era un xoc anafiláctico, tivemos que demorar o traslado da primeira doente de medicalizar e estabilizar a segunda. O traslado tivemos que facer compartindo a ambulancia as dúas persoas porque esperar a unha segunda ambulancia significaba demorar 30 minutos o traslado precoz que deberíamos facer para as dúas pacientes. 5 minutos máis tarde e a persona do xoc anafiláctico non teria tido asistencia por parte do persoal sanitario. Bueno, como digo, son situacións que poden parecer impactantes, pero son máis comuns do que se pensa. Isto ilustra todas as situacións na que traballamos e os grandes problemas que temos en bastantes ocasións para poder dar unha asistencia digna. E o medo que ten de que a situación que pasou unha estrada nos poda volver a pasar a calquera de nós. Eu quixera acabar con unhas conclusións do que consideramos necesario destacar. Primeiro, é importante que se escolite aos profesionais e aos usuarios da sanidade pública. Estamos a pagar a falta de previsión de persoal e os recortes. Esta situación está sobrecargando de traballo a todo o persoal. Eso implica a pérdida de calidade e de eficiencia e o empeoramento tamén das condicións laborais. Segundo, o persoal de primaria está sobresaturando, asumindo ausencias de outros cupos e os PACs converténdose nunha extensión das consultas de primaria polos problemas de acceso ao primeiro nivel. Terceiro,
Pensamos que precisamos que se dote de recursos de atención primaria, nomeadamente de personal. Nestes anos estás aumentando a cantidad de servicios de atención primaria, mas esta carga non foi parella cun aumento de personal necesario. Non se pode continuar coa política de facer máis con menos. Cuarto, non son necesarias e urxentes políticas que doten de máis medios técnicos e humanos a atención primaria. Sería unha decisión racional e axeitada na medida en que a propia administración admite que máis do 90% dos problemas de saúde se resolven neste ámbito. E, como dicía ao inicio, é unha asistencia de baixo custe. Quinto, é importante volver ás xerencias de atención primaria con capacidade de decisión e orzamento propio para poder analizar, planificar e organizar máis axeitadamente os recursos sanitarios que son necesarios. As políticas, sexto, as políticas de facemos o que podemos denotan falta de previsión e unha mala xestión. Todos os profesionais coñecíamos estimación de persoal que se ia xubilar nestes anos. Resulta nos extraño que os xestores da sanidade pública non sepan realizar operacións simples de sumar e restar, polo que máis ben intúese que isto é unha folla de ruta con premeditación e alevosía e consecuencias nefastas na población. E séptimo, a administración ten que axudar a dignificar a profesión sanitaria, a non deteriorarla. Pedimos respecto. As traballadoras do PAC somos, despois de todo, dos profesionais eventuais o persoal con peores condicións laborais da sanidade. Todo isto, malia a penosidade de traballo, do noso traballo, con quenda de 17 e 24 horas e a perigosidade do mismo. É tempo de solucionar o conflito que a Administración ten aberto cos PAC. Non estamos pedindo máis que se ten que ter as mesmas condicións con resto das traballadoras dos ERES. Xa abonda de paternalismos, loando o persoal sanitario dicindo que somos grandes profesionais e que somos resolutivos. A defensa dos profesionais de Feijóo no Parlamento debe ser poñer os medios para desenvolver o noso traballo de forma digna.